Ola, amigos e amigas. Chámome Lea e son unha fada. Son a fada do saco verde, ou polo menos todo o mundo me coñece así. Vouvos contar a miña historia. Polo visto, isto era unha deshonra para o resto da comunidade das fadas normais. Di que é un saco verde, que nel podo recoller todo aquilo que manca o mundo. Sí, desapareceu. Entón é verdade, eu tamén podo ter poderes. E corría dun lado para o outro, para aquí e para lá. E que faremos? E que faremos? Que maravilla! Eu tamén son máxica como o resto das fadas. Veña, a de unha, a de dúas e a de tres. Entón botaron todas as vaguas. E por que non xogades vos? Porque queremos xogar todos xuntos. Collín unha boa presa de polvos do entendemento e soprei o máis forte que puiden. Eles son os encargados de todo o mal que hai no mundo. Que se cree esa fada? Co seu saco verde? Está a desfacer todo canto facemos. Afundíndome nunha lama, nun lameiro, no lameiro da desesperanza. E o lameiro ia me atrapando cada vez máis, e eu comecei a berrar. Un último intento, veña. Vento, ventón, que apareza unha nena ou un neno cun gran corazón. Entón, deume unha aperta enorme. Eu agarreime o seu corazón e fun saindo do lameiro. Moitas grazas polo teu fermoso corazón. Entón, desde aquel día, eu puiden seguir facendo ben co meu saco verde. E ata aquí a historia da fada do saco verde. Moitas grazas a todos e a todas por escoitar. E a ver se nos vemos por aí, por algunha fraga. Ata logo!